A noite de San Xoán é unha das celebracións máis máxicas e agardadas en Galicia. As praias énchense de fogueiras, amigos e ledicia para dar a benvida ao verán. Pero na madrugada do 24 de xuño de 2017, a praia de Arealonga, en Chapela, converteuse no escenario dunha traxedia que conmocionou a toda a comunidade. Daniel, un mozo de 25 anos, gozaba da festa cos seus amigos de toda a vida. Era coñecido por ser amable e agarimoso. Por outra banda, José Luis, un home de 46 anos cun longo e violento historial delituoso, achegouse á zona. Levaba consigo un potente revólver Astra 357 Magnum, do cal estivera presumindo horas antes. Arredor das 5 da madrugada, José Luis achegouse á varanda do paseo e comezou a ouriñar cara á area, xusto onde estaban os mozos. Daniel, con civismo, reprochoulle a súa actitude. Sen mediar palabra nin dar ningún aviso, José Luis sacou a arma e disparoulle a Daniel no peito a queimarroupa. O mozo caeu ao chan e, desgraciadamente, perdeu a vida alí mesmo. O agresor intentou disparar a un amigo de Daniel que tamén lle recriminou a acción, pero fallou. Mentres fuxía, un veciño valente anónimo decidiu seguilo pola rúa, arriscando a súa propia vida. Este héroe logrou avisar a unha patrulla da Policía Nacional. Os axentes conseguiron reducilo xusto cando intentaba sacar de novo a arma da súa bandoleira para dispararlles. 2 anos despois, a Audiencia Provincial de Pontevedra acolleu o xuízo. O xurado popular declarou a José Luis culpable por unanimidade. Foi condenado a 41 anos de cárcere, 24 polo asasinato de Daniel, 10 polo intento de asasinato do seu amigo, 5 por intento de homicidio aos policías e 2 por tenza ilícita de armas. A xustiza actuou, pero nada poderá devolver a Daniel á súa familia e amigos. O crime de San Xoán en Chapela quedará na memoria de Galicia como unha noite onde a festa e a traxedia cruzáronse da forma máis inxusta.